Bos días a todos, moitísimas gracias pola súa atención. Comparezo e empezo dándolle os datos da situación epidemiolóxica que estamos a vivir en Galicia. Concretamente, a día de onte, ás 21 horas, que son os datos oficiais remitidos ao Ministerio de Sanidade, había 144 personas hospitalizadas, un 22 menos que fai 24 horas, é dicir, un 13,25% menos de hospitalización. 22 estaban nas unidades de cuidados intensivos, nas UCIs, 3 menos que facía 24 horas, é dicir, un 12% menos de pacientes en UCI que no día anterior, e 1999 galegos e galegas estaban atendidos nos seus domicilios, 132 menos que facía 24 horas. Temos un total de 598 falecidos, 2 no día de onte e un no día de hoxe. Por suposto que o noso pesar, o noso cariño e a memoria dos que faleceron sigue formando parte dos compromisos éticos e morais como sociedade e compromisos que se estenden ás súas familias rotas para sempre. Hoxe temos 178 personas menos na UCI que no pico da pandemia, é dicir, unha baixada do 87%. E hoxe temos 946 ingresados menos nos hospitais que no pico da pandemia, é dicir, un 85% menos. E a media de novos positivos con PCR nos 3 últimos días arroxaron un resultado esperanzador, tan só 16 novos positivos diarios nos últimos 3 días. A evolución, por tanto, permite seguir dando pasos hacia unha reactivación económica, sobre todo social e laboral, segura. A situación que temos neste momento en Galicia volve outra vez a remarcar a posición sólida desde o punto de vista sanitario no Servizo Galego de Saúde. Tan só temos o 5% de camas de UCI utilizadas, 57% das camas de UCI libres e só temos utilizado por pacientes COVID o 2% do total de camas do Servizo Galego de Saúde, o que dá un total de 44% de todas as camas do Servizo Galego de Saúde vacías, é dicir, plenamente dispoñibles. O número de test feitos na Comunidade Autónoma de Galicia está rayando xa os 200.000. Básicamente e maioritariamente son test PCR, máis de 118.000, e tamén o test de anticorpos totais, completos, que xa finalizamos o estudio epidemiolóxico, así como test de doble banda. Volvemos outra vez na nosa taxa de letalidade, é dicir, a taxa que mide o número de falecidos no total de contagiados, a ser a comunidade autónoma con mellores resultados de España. Concretamente, Galicia está no 6,4 e España no 11,85. En lo que se refire a outro medidor, que é a mortalidade por 100.000 habitantes, a pesares de que Galicia impacta e suma os falecidos provintes das residencias da terceira idade e non temos datos no conxunto de España con este importante e cuantioso número de personas que faleceron nas residencias. En Galicia sí o temos, pero a pesar de esa desproporcionalidade, en Galicia estamos no 22,11% falecidos por 100.000 habitantes e en España está no 57,64%. Isto acredita, pois, que estamos claramente por dereito propio na fase 1 da reactivación e eso, sin dúbida, é unha excelente noticia, pero, engado, non significa que debamos baixar a garda en ningún instante. Todo o contrario. Insisto en facer un chamamento á responsabilidade, tanto nas visitas a familiares, como nas saídas a pasear, como especialmente nas terrazas. Moi preocupante foron as fotografías e as imaxes de algunhas terrazas en Galicia o pasado luns 11 de maio. Especialmente preocupantes polo relaxo que se produciron en algunhas delas. E eu quero agradecer de unha forma moi explícita a aqueles propietarios de bares, de cafeterías que decidiron pechar as terrazas como un sinal de enorme responsabilidade por parte dos propietarios das mesmas. E quero facer un chamamento
agora que todo parece indicar que este fin de semana haberá, en principio, boas temperaturas, quero facer un chamamento de verdade aos galegos, a todo, a poboación, para que extreme as medidas de distanciamento físico e as medidas de higiene nas terrazas e nos seus comportamentos e conductas individuais e colectivas. Todos estamos desexando, o entendemos perfectamente, sair, pero non podemos volver atrás. Dar pasos atrás sería, sin ninguna dúbida, a peor das noticias, non só sanitarias, que por suposto, senón tamén sociais, e familiares, e laborais, e económicas. Máis apertura non significa en ningún caso máis relaxación, máis apertura significa máis responsabilidade, máis apertura significa máis preocupación, máis apertura significa utilizar de forma axeitada a nosa liberdade que pouco a pouco vamos conquerindo. Dende a Xunta seguimos a definir esa reactivación e, volvo a reiterar, necesitamos criterios. Criterios para trasladar os sectores económicos, os sectores productivos, os traballadores, criterios para trasladar os servizos sanitarios, necesitamos criterios e certezas por parte do mando único do Goberno Central. Así o trasladamos ao presidente Sánchez o pasado domingo, todos os presidentes autonómicos, e así o reiteramos o pasado luns no Consello Interterritorial entre o Conselleiro de Sanidade, o resto de conselleiros de Sanidade das comunidades autónomas e o mando único, autoridade delegada, o Ministro de Sanidade. Volvemos a solicitar no día de onte, por carta, que se aclaren as dúbidas sobre as posibilidades de practicar caza e pesca en España, no que nos se refire en Galicia. Reiteramos que se dan as circunstancias para poder practicala con responsabilidade, tanto a pesca fluvial nos ríos como a caza, especialmente as batidas de xabalí. Tamén nos preocupa a situación dos comercios. Comprendemos que o Goberno queira evitar aglomeracións, pero nos comercios xa está previsto un límite de aforo máximo. Por lo tanto, esta forma de decidir no que a rebaixa se refire, imposibilitando as rebaixas nas tiendas físicas e posibilitando as rebaixas a través de internet, o único que produce é confusión e discriminación. Discriminación hacia os pequenos comercios que a maioría deles non teñen capacidade logística nin tenda online, e tamén discriminación hacia comercios medianos que non poden poñer as súas rebaixas e, sin embargo, si poden utilizar as plataformas de internet. Volvemos a propoñer no ámbito dos comercios que se deixe abrir as tendas de máis de 400 metros, que a poidan reabrir, aínda que sexa acotado a súa superficie, os 400 metros. Pero non ten ningún sentido que unha tenda de 400 metros poda abrir e unha tenda de 410 metros non poda abrir. Non ten ningún sentido que unha tenda de 350 metros poda abrir e ocupar, de acordo co seu aforo, as súas instalacións, e unha tenda de 1000 metros non poda abrir, a pesar de que este disposta só a utilizar como escenario de venta os 400 metros autorizados. Por tanto, insistimos, isto é unha discriminación que non se entende para os traballadores desas tendas e, por suposto, tamén para as industrias. Tamén creemos necesario poder reabrir os almacéns de material de construcción e os almacéns de material agrícola e de xardinería. Si abrimos a construcción, temos que deixar mercar os materiales que necesitamos para a construcción. E do mesmo xeito que conseguimos que os concesionarios de vehículos puderan abrir, a pesar de que teñen a maioría deles máis de 400 metros, o lóxico é que as tendas de material de construcción, de agricultura, xardinería e, en definitiva, todas as tendas de máis de 400 metros podan abrir con independencia de que o seu espazo de venta autorizado teña que ser os 400 metros que obriga o Goberno Central. E tamén solicitamos que se nos ofrecen os criterios que se vai a regular o pase a seguinte fase. Por que? Por razóns de anticipación e para poder cumprir e para poder saber o que se nos exixe e para evitar as improvisacións e as incertidumes que vivimos nas últimas semanas. Outro ámbito no que creemos que debemos planificar xa é evitar tamén as improvisacións no ámbito educativo, tanto para o colectivo docente como para os alumnos e, por suposto, tamén para as familias que teñen enormes dificultades de poder incorporarse aos seus postos de traballo e enormes dificultades, dado que os nenos, sobre todo os nenos máis cativos,
siguen na casa. Hoxe mesmo vense de constituir un comité de expertos formado por personal docente e orientador para desenvolver un programa de apoio emocional na volta ás aulas. Esta tarde hai previsto unha xuntanza da Conselleira de Educación e de Formación Profesional e Universidades coas AMPAs e cos sindicatos para abordar a posición de Galicia ante a conferencia sectorial que vai a ter lugar mañá coa ministra de Sanidade e os responsables de consellerías de comunidades autónomas. É imprescindible coñecer os protocolos de volta ás aulas, saber como se vai iniciar o próximo curso en setembro, pero tamén saber como se pode e en que caso se pode retomar parcialmente as tareas educativas no que queda todavía de curso. Debemos avanzar esta semana para que o domingo os presidentes podamos co presidente do Goberno Central pechar un protocolo educativo que é un protocolo fundamental. Temos orientación e obrigación para non poder abrir as tendas de máis de 400 metros, porque o mando único así o concreta, pero, sin embargo, o mando único nada concreta en relación coa educación. Comprenderán que a educación tamén ten a súa importancia. Hai que evitar, insisto, proseguir na incertidume, traballar con previsión e buscar todas as certezas que poidamos neste novo contexto que, lamentablemente, nos tocou vivir. Por iso tamén a Xunta de Galicia aprobou xa con tempo un plan de volta o traballo na Administración Autonómica. Reincorporación dende o LUNS que será gradual e segura. E por iso, no ámbito sanitario, seguimos tomando decisións. Onte se reuniu, o LUNS se reuniu o Comité Clínico, outra vez, como cada semana. Como recordarán, a semana pasada aprobamos un protocolo sobre a reactivación da atención primaria dos centros de saúde e dos puntos de atención continuada. Pois ben, este luns aprobamos 4 protocolos no ámbito do Comité Clínico, o que sempre lle quero agradecer a súa profesionalidade, a súa independencia e o seu excelente traballo con protocolos minuciosos, con protocolos amplos, concretos e que dá gusto realmente poder ter estos profesionais ao servizo de todos os cidadáns. Pois ben, os 4 protocolos que se lle deu visto prace é o primeiro protocolo para reactivación de actividade ordinaria en todos os hospitais de Galicia, que iremos semana a semana gañando máis citas, máis actividade programada, máis cirurxía maior, máis cirurxía ambulatoria e máis cirurxía menor. E, por suposto, tamén máis consultas externas e máis probas diagnósticas en todas as especialidades. Un protocolo, en segundo lugar, clínico asistencial para o uso de plasma hiperinmune, aquel plasma que se obtén de aquelas persoas inmunes e que se pode utilizar en determinados casos, de acordo con protocolo, para curar aquelas persoas que están sufrindo un brote intenso do propio virus. En terceiro lugar, un protocolo de finalización na realización das probas test a todos os profesionais do Servicio Galego de Saúde, non só os profesionais sanitarios, senón tamén os non sanitarios, e non só os que perciben a súa nómina como estatutarios no Servicio Galego de Saúde, senón tamén aquelas empresas que traballan para o Servicio Galego de Saúde. E, por último, un protocolo de reactivación sociosanitaria, a que se refire á apertura paulatina, gradual e segura dos centros de día e dos centros de discapacidade. Saben que, sorpresivamente, coñecemos o pasado domingo que dende este luns poderían reabrirse estas instalacións. Saben tamén que, por criterios de preocupación e de responsabilidade, decidimos non facelo. E os centros de día e os centros de discapacidade siguen pechados por criterios, insisto, sanitarios. Por iso estamos traballando nun protocolo específico para a reapertura, que xa temos prácticamente ultimado, e esta guía recolle, en primeiro lugar, un marco de actuación xeral e, en segundo lugar, liñas de actuación específicas. En terceiro lugar, un plan de reactivación das residencias en 3 etapas de períodos de 10 ou de 15 días en función do número de residentes. Si son menos de 60 residentes, os períodos de avance serían cada 10 días. Si son máis de 60, serían cada 15 días. Tamén, como actuar se aparece un positivo durante estes períodos, como garantir o illamento do resto dos residentes no caso da aparición dun positivo, e tamén un plan específico de actuación para a apertura gradual e segura dos centros de día. Nas vindeiras datas
Daremos a coñecer en profundidade este protocolo da reapertura dos centros de día de maiores e da reapertura dos centros de discapacidade, no mesmo xeito que esta semana esperamos contar cos resultados definitivos da primeira ola do informe epidemiolóxico elaborado para ter unha imaxe precisa do impacto real do COVID-19 na poboación galega, unha vez testado 50.000 usuarios do Servicio Galego de Saúde. Onte mesmo, a través da Dirección Xeral de Saúde Pública e do Instituto Galego de Estatística, coñecemos un avance dos primeiros datos e, aínda que provisionais, permiten chegar a unha conclusión bastante clara. A conclusión é que Galicia contivo máis o virus e a población galega afectada sitúase no entorno do 1%. Unhos datos que, ademais, se corroboran no cruce de datos co estudo que estamos a facer para o Goberno de España con outro tipo de probas e que arroxa resultados moi similares. Por tanto, de cada 100 galegos, aproximadamente só un galego ou unha galega teñen ou tiveron contacto co virus. O 99% dos galegos non tiveron contacto co virus, de acordo con este test epidemiolóxico que abrangue a 50.000 cidadáns. Sen dúbida, estes datos teñen un dobre vertente. Por unha parte, amosan que gracias á anticipación, ás medidas de control, o funcionamento e a responsabilidade dos galegos no seu confinamento, o funcionamento da información e da alarma sanitaria que aprobamos o pasado 13 de marzo, máis o estado de alarma que o Goberno puxo en vigor a partir do 15 de marzo, entre todos, contivemos máis o virus e este virus circulou pouco por Galicia, o que nos pon nunha mellor situación presente que no resto dos territorios europeos. Pero tamén acredita que a poboación que xa pasou o virus e que podría estar inmunizada é mínima. E que, polo tanto, estamos máis expostos ante un rebrote, sobre todo en canto se permita a mobilidade entre españois. En canto abremos as fronteiras das provincias, en canto abramos as fronteiras das comunidades autónomas, en canto o fluxo de españois do leste, do norte, do sur e do centro veñan ao noroeste a Galicia, aí, evidentemente, o risco de brote ou rebrote é un risco certo. En calquera caso, insisto, o estudio epidemiolóxico non só serviu para facer unha avaliación previa ao diagnóstico de 50.000 cidadáns, senón que serve para apoiar os traballos que estamos a facer ante posibles rebrotes, cos cuales xa temos tamén o protocolo autorizado e elaborado polo Comité Clínico, e tamén nos ofrece unha importante información de cara ao proceso de reactivación económica e social e a coñecida desescalada. Neste sentido, unha das cuestións que o calendario democrático nos obriga é definir ineludiblemente a nova data das eleccións autonómicas. Poden ter por seguro que ter que celebrar eleccións nesta situación resúltame tan inoportuno como o que máis. Pero a legislatura remata. E remata dentro dunhas semanas. E isto nos obriga a tomar unha decisión xa entre dúas opcións que quedan. Ou celebramos as eleccións en xullo ou celebramos as eleccións en setembro. E xunto á situación que reflicten os indicadores, tamén recabamos a opinión dos expertos para poder tomar a decisión máis axeitada nun contexto tan incerto como é unha pandemia. A reactivación económica e a reactivación social, a desescalada, o paso á normalidade, debe permitir o exercicio dun dos dereitos fundamentais, dun dos dereitos civis máis importante que ten un cidadano, que é o dereito ao seu voto indelegable. E debe facerse coas máximas garantías de saúde e, por suposto, coas máximas garantías democráticas. A pandemia obrigou a suspender o proceso electoral que, recordarán, estaba en marcha e previsto exercelo o día 5 do pasado mes de abril. E fíxose esa suspensión co compromiso de activalo de novo no prazo máis breve posible. Dentro da situación de incertidume que estamos vivindo,
temos recabado a opinión dos expertos para orientarnos nunha decisión que non é, en ningún caso, sinxela. Hoxe mesmo temos recibido os informes ao respecto, tanto os informes sanitarios como os informes xurídicos. Por unha banda, temos informe do Subdirector Xeral de Saúde Pública, é dicir, da Dirección Xeral de Saúde Pública do Servicio Galego de Saúde. Temos o segundo informe do presidente da Sociedade Galega de Medicina Intensiva. En terceiro lugar, do presidente da Sociedade de Urxencias e Emerxencias de Galicia. E tamén do xefe de enfermedades infecciosas do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Ademais, temos un informe da Asesoría Xurídica Central da Xunta de Galicia. E deles se extraen algunhas cuestións que debemos ter en conta con dous planos, o plano sanitario e o plano xurídico. No plano sanitario, a evolución de pacientes COVID é neste momento descendente, e Galicia contivo máis o virus, polo que a circulación é menor e a prevalencia é máis baixa. Un dos maiores riscos aos que podemos expoñernos é a casos importados de persoas procedentes de outros lugares con máis circulación do virus que Galicia. O Goberno prevé que a partir de finais de xuño, o Goberno Central, podamos chegar á última fase de desescalada no territorio e, polo tanto, xa a finais de xuño podamos circular por todo o territorio nacional, por todas as comunidades autónomas ou, polo menos, pola inmensa maioría das comunidades autónomas que conformamos España. Os meses de maior recepción de visitantes en Galicia, eso é obvio, son os meses de xullo e agosto, o que pode expoñernos, en consecuencia, a máis contaxios importados, máis contaxios de outras persoas que proveñen da Comunidade de Madrid, da Comunidade de Castela e León, de outras comunidades que tiveron un impacto e un zarpazo potente no ámbito do coronavirus e que boa parte deles levan ese virus, en algúns casos inmunizados, outros pacientes que estuveron ingresados nos hospitais. En definitiva, abrimos a comunidade autónoma a calquer persona que poida vir de calquer lugar de España. Tamén, en cuarta consideración, de acordo cos informes dos expertos, a cuarta conclusión é que as condicións meteorolóxicas do verán, as temperaturas maiores, os raios ultravioleta, poderían contribuir a reducir o impacto do virus. E os modelos epidemiolóxicos, a quinta conclusión, non descartan un novo pico de enfermedade con máis probabilidades que se produza despois do verán. Así pois, dende o punto de vista sanitario, e sempre que se manteñan as previsións, os expertos coinciden en que, en primeiro lugar, o momento que pode ofrecer menos incertezas para poder votar é a xiña. E, en segundo lugar, que a seguridade sanitaria é maior canto antes se celebren os comicios, e as incertidumbres se incrementan canto máis avance o ano, restando garantías para que se poida celebrar un proceso electoral en condicións sanitarias axeitadas. No plano xurídico tamén contamos cun informe do letrado xefe da Asesoría Xurídica da Comunidade Autónoma. Recolle que a situación é distinta coa modificación do Real Decreto do estado de alarma, aprobado, como saben, o pasado 6 de maio no Congreso dos Deputados, e que permite explícitamente celebrar eleccións aos parlamentos autonómicos nas comunidades autónomas que estean en situación de finalización de legislatura. Conclúe este informe que se dan as condicións xurídicas para a convocatoria e para a celebración dunhas novas eleccións. E, de feito, considera que se estima que as condicións poden ser peores no outono, é prudente e correcto é proceder a unha nova convocatoria na maior brevidade posible para non poñer en perigo o dereito fundamental do sufraxio activo e o sufraxio pasivo. En definitiva, a Asesoría Xurídica indica que no seu informe que as eleccións poderían convocarse desde o punto de vista xurídico a maior brevidade. E os informes sanitarios conclúen que o mellor momento para a celebración das eleccións conta con maiores garantías ao principios de verán que a finais do verán. Agora mesmo acabo de remitir estes informes aos partidos políticos
para que poidan avalialos lles convoco para unha reunión no día de mañá para escoitar a súa opinión e as súas reflexións. A partir da opinión dos expertos que remito e a partir do informe xurídico da Asesoría Xurídica Central que tamén remito, escoitarei a opinión dos partidos políticos e tomarei a decisión que creo sexa a máis responsable no que se refire á convocatoria electoral. En calquera caso, seguimos traballando na prioridade. E a prioridade non é outra que proseguir e insistir na loita contra a pandemia. E tamén na reactivación da situación laboral, da situación social e da situación económica, das familias e das empresas galegas. En Galicia contivimos máis o virus, pero o virus, mentras non haxa unha vacina, sigue existindo agora. Seguirá existindo en xullo e seguirá existindo en setembro. E esta obrigada cita electoral non vai a variar a prioridade da Xunta de Galicia, nin a de, estou convencido, os partidos políticos galegos. Isto é todo o que lles quería trasladar. E quedo a disposición, como sempre, dos medios de comunicación para intentar respostar as cuestións que se me indiquen ou propoñan. Moitas grazas. Boas tardes. La Sexta, ¿le parece ético que un presidente resida en un hotel mientras la empresa que regenta el mismo tiene contratos con la administración? La verdad es que no conozco de qué estamos hablando. Se lo digo con honradez. Todo aquello que un presidente haga tiene que tener un contraste ético y moral. Y en consecuencia, aquello que un presidente haga, si es que lo hace, tendrá la respuesta correspondiente por parte del presidente que haya sido sometido a preguntas o a cuestiones, sea del partido que sea y afecte a quien afecte, como es natural. Algo parecido a Alerta Digital indica que la vicepresidenta Calvo parece que pasó su cuarentena a un ático público de 220 metros cuadrados. ¿Qué le parece? Y en otra línea, el presidente venezolano amplía un mes el estado de alarma y paralelamente el gobierno de España pide exactamente lo mismo. ¿Qué lectura hace de esta cuestión? Yo refiero, ya se trate de un presidente autonómico o de la vicepresidenta primera del gobierno, las cuestiones que afecten a cualquier político deben de intentar ser respondidas por los políticos que hayan sido requeridos para su respuesta. Por lo tanto, yo no tengo ningún juicio ni prejuicio en relación con ninguna actividad o conducta individual de responsables políticos en mi país. En el caso de que se confirmen actuaciones o conductas, insisto, que se confirmen, pues cada uno tendrá su propia opinión y yo también, pero sobre comentarios o sobre indicios, creo que lo que procede en este momento es referir a todas las personas que sean objeto de comentarios o de indicios. En relación con el estado de alarma, saben ustedes cuál es mi opinión, es una opinión que di desde esta misma tribuna hace tiempo. Entiendo que el estado de alarma en nuestro país, cuando surge la pandemia, que ya surgió en febrero, pero que oficialmente el gobierno la reconoció a partir de la noche del 14 de marzo, a última hora de la noche, y que para todos los españoles empezó a regir de forma inmediata a partir de los primeros minutos del 15 de marzo, insisto, el estado de alarma era incuestionable. Había que hacer frente a la pandemia y así se hizo. El gobierno ha tenido un enorme apoyo incondicional, sin información previa prácticamente de ningún tipo, por parte de la inmensa mayoría de los grupos políticos y de las grandes fuerzas políticas en el Congreso de los Diputados. No hay duda. Sin información, sin contraste, sin prácticamente más que pedir la confianza, el gobierno obtuvo la confianza del estado de alarma durante tanto tiempo. Es verdad que desde hace más de 2 semanas venimos planteando la necesidad de legislar, si es necesario, de ajustar puntualmente la Ley de Seguridad Nacional, la Ley Orgánica de Salud Pública, para buscar un compendio legislativo que acredite con mayor razonabilidad y proporcionalidad jurídica la situación que requiere el confinamiento. El gobierno nunca ha aceptado estas propuestas y el gobierno, por lo que se ve, parece que quiere seguir con un estado de alarma durante un mes más.
es evidente que nosotros no compartimos esa decisión. De la misma forma que compartimos el apoyo incondicional durante las 6 primeras semanas, ahora ya le pedimos que desescale la Constitución española, que reponga los derechos y libertades a los ciudadanos, que no utilice el estado de alarma para tomar decisiones en el ámbito de la economía, en el ámbito laboral, en el ámbito empresarial, en el ámbito del sector público, y que funcione las leyes y otros procedimientos y no órdenes ministeriales que se publican como si se publicase anuncios o edictos de obras o edictos de anuncios de expropiación. Y como comprenderá, una orden ministerial que restringe derechos a los ciudadanos bien merece una estructura jurídica mucho más garantista que la actual. Yo sigo pensando que el Gobierno tiene que tener plan B, y el plan B es la modificación puntual de la legislación sanitaria para abandonar el estado de alarma y volver otra vez a regular la pandemia, problema sanitario, con legislación sanitaria y no con un estado de alarma o de excepción, que realmente es el estado que en este momento tenemos en España. Volvendo sobre as primeiras cuestións, el diario.es pregunta cuál es su valoración sobre Isabel Díaz Ayuso y, por otra parte, dice que lleva semanas indicando que las elecciones no están en su agenda. ¿Cuál ha sido el gran cambio para que ahora sí lo estén? Sobre la primera pregunta, insisto, yo creo que le he contestado. Yo no tengo más información que la que he dado y creo que en estos momentos vamos a ser un poco prudentes sobre determinada cuestión que afecta a cualquier político, ya sea de mi partido o de la vicepresidenta primera, como se refería su compañero que hizo preguntas anteriores. ¿Cuál es mi opinión de la pandemia? Es conocida. ¿Cuál es mi opinión de las elecciones? También es conocida. Mi agenda sigue siendo la gestión de la pandemia, y mi agenda en este momento me lleva a decir que después de escuchar a los expertos, es decir, a personas que tienen nombre y apellidos, personas que ostentan cargos en los hospitales públicos de Galicia, personas que han venido en las últimas semanas asesorando al Gobierno junto con otras, y personas que además son elegidas por sus propias sociedades científicas para presidirlas, pues en esa cuestión lo que dice todo el mundo es que lo mejor desde el punto de vista sanitario es hacer las elecciones cuanto antes. Y que cuanto más atrasemos las elecciones, más riesgo de rebrote obtendremos. Y cuantas más gentes entren en Galicia en los meses de julio, agosto y septiembre, el incremento del riesgo de rebrote epidémico es un riesgo cierto. Esto es lo que dicen los expertos sanitarios. Ahora veremos lo que opina la oposición. Y con lo que dicen los expertos por escrito y con lo que diga la oposición en el día de mañana, me corresponderá tomar la decisión como presidente de la Xunta de Galicia, porque esa decisión es de los presidentes autonómicos. En este caso, y excepcionalmente, dada la suspensión de las elecciones, después de escuchar la oposición, que es lo que voy a hacer. Y eso sí, mi decisión estará motivada, como me comprometí, por la situación epidemiológica de Galicia y por la opinión de los expertos sanitarios. Conocemos la situación epidemiológica, conocemos la opinión de los expertos sanitarios y mañana conoceremos la opinión de los partidos políticos, y a partir de ahí tendré que tomar una decisión y decirle al pueblo gallego cuándo creo que es el momento menos malo, el momento menos inseguro para poder ejercer el derecho fundamental de votar y de construir un nuevo Parlamento autonómico que tiene mucho trabajo, dado que estamos ante una pandemia económica y social que está llamando ya, lamentablemente, y entrando en buena parte de los hogares gallegos. Ahora a maioría das preguntas teñen que ver cas eleccións. Cadena COPE quere saber se lle gustaría que coincidan coas vascas. Creo que non é malo coincidir coas eleccións ao Parlamento Vasco. Sería bo que coincidiran. Levamos facendo así durante tempo. Saben que a miña opinión sempre que se poder disminuir o calendario que ten España disperso electoral, calendario europeo, calendario municipal, calendario comunidades autónomas, boa parte delas con capacidade para poñer eleccións cando consideran oportuno, e calendario electoral xeral, que ademais vivimos nos últimos anos, lamentablemente, un calendario electoral
impropio de unha sociedade democrática tan consolidada como a española. En Euskadi e en Galicia, eses calendarios os solemos axustar e executar ata o final. Me gustaría coincidir, se é posible. Coincidir sería, creo que, unha boa noticia e un bo dato para ir consolidando e ir cristalizando as convocatorias electorais con certa previsión. Insisto, estamos nunha pandemia, en este momento, nas próximas semanas finaliza a legislatura, si temos un rebrote a finais deste ano no outono, estaríamos en condicións absolutamente atípicas, que sería un presidente de unha comunidade autónoma que seguirá sendo presidente coa legislatura finalizada, un parlamento dunha comunidade autónoma disolto que seguiría disolto cunha legislatura finalizada, a primeira vez que se produciría en España unha situación tan atípica como esta. Eso é, en consecuencia, o cal é a miña reflexión que mañá, sin dúbida, completaremos cos partidos políticos. Faro de Vigo, ante el riesgo de casos importados con el final de la desescalada y las recomendaciones de los expertos de que se convoquen cuanto antes, ¿se puede entender que sería preferible convocar las elecciones en la primera quincena de julio y no a finales? A palabra que utilicei é a palabra asiña, é dicir, canto antes. Eso é o que dicen os expertos. Ahora, tócame escoitar o que dicen os partidos políticos. O decreto de suspensión das eleccións anteriores para o día 5 de abril dice que escoitados os partidos políticos é no prazo máis breve posible. Esas son os dos condicionantes do decreto. No prazo máis breve posible, o decreto, ademais, coincide coa opinión dos expertos. Escoitar os partidos políticos é o que vou facer mañá. Por tanto, os expertos sí que acreditan, os informes que están a disposición, entendo que nos próximos minutos dos medios de comunicación, dende logo dos partidos políticos sin dúbida, dicen claramente que canto antes se fagan as eleccións, menos risco de rebrote teremos. Entre outras cousas, porque o estudio epidemiolóxico acredita que o 99% dos galegos non teñen nin tiveron contacto co virus, de acordo con esta primeira oleada de 50.000 tests realizados á población de Galicia. Nos diario, por que aprazar as eleccións será necesario consenso para reactivalas non? Porque a oposición está pedindo non facelas en xullo. E, por outra banda, ante o perigo de rebrotes por casos importados, pregúntase se vai solicitar ao Goberno Central blindar Galicia no verán. Vamos a ver como vai evolucionando a situación epidemiolóxica das comunidades autónomas. Sin dúbida, eu estou convencido que de aquí a xullo prácticamente a inmensa maioría das comunidades autónomas terán abertas as súas ámbitos territoriais. Non teño dúbidas de que se isto non se produce a principios de xullo, se producirá a mediados de xullo, a finais de xullo, sin dúbida tampouco en agosto. Por lo tanto, vamos a ter miles de personas que vamos a poder desplazarnos por España. Eso sería o lóxico. Si entramos nunha rebrote a pandemia que afecte a todo o país, pois estaríamos nunha situación crítica. Pero non crítica polo feito electoral en Galicia ou en Euskadi, sino crítica porque España entraría nun precipicio económico e laboral moito máis potente aínda do que estamos. Por tanto, todo parece indicar que si seguimos con comportamento social responsable, o lógico é que durante este verán haxa posibilidades para o turismo nacional. E de feito, nas reunións que tivemos coas organizacións sindicais e cos axentes do sector turístico, nos estamos preparando para recibir como un territorio seguro a miles de personas que queran vir a veranear en Galicia, sempre cando, lóxicamente, veñan de comunidades autónomas con unha situación epidemiolóxica garantista. Eso, por suposto, é o que vamos a pedir. El Correo Gallego quiere saber si va a llevar mañana una fecha concreta para las elecciones a la reunión con la oposición. Vamos a escoitar a oposición. Vou a levar informes dos expertos concretísimos. En ese contexto vamos a escoitar a oposición. Eu volvo a reiterar, os expertos indican, non a min, senón a todos os partidos políticos, que o menor risco para facer as eleccións é canto antes. E que en canto pasen semanas nos mesturemos con ciudadanos e veciños de outras comunidades autónomas, o risco do rebrote vai crecendo quincenalmente e mensualmente. E que, en consecuencia, en outono ou a finais do verán pode haber rebrotes. Dende logo, o que si va a haber é moito máis risco
que agora. Os expertos nos indican que as eleccións se teñen que producir canto antes, e iso é o que llevou a trasladar os partidos políticos, pero non porque yo diga eu, senón porque dicen os expertos e, sobre todo, o estudio epidemiolóxico dos 50.000 galegos testados. E a partir de aí, insisto, unha vez que escoite os expertos, direi cal é a miña opinión no exercicio das miñas competencias ao povo de Galicia para convocalos ás eleccións autonómicas cando, despois de evacuadas as consultas, considere que é o máis razonable e o máis responsable. La Voz de Galicia se refiere a que quedan 3 domingos posibles para votar en julio, el 12, 19 y 26, que sabe si tiene alguna prioridad o alguna preferencia. Y por otra parte, pregunta por qué se están haciendo en Galicia menos test PCR en los últimos días con respecto a jornadas anteriores. Non teño esa información. Outra cosa é que salgan menos positivos nos test PCR, pero non teño información de que se estén facendo menos test PCR. O que estamos facendo, que antes non facíamos, son test de doble banda, esos test que xa temos máis de 100.000 no Servicio Galego de Saúde, esos test de doble banda, ás veces é necesario confirmalos con PCR e outras veces non. Por tanto, entendo que se un test de doble banda é suficientemente explícito, pode sustituir a unha PCR. Sin embargo, se o test de doble banda, de acordo co protocolo aprobado polo Comité Clínico, indica que é razonable complementalo coa PCR, sempre se complementa coa PCR. Adicionalmente, estamos iniciando un sistema que, na nosa opinión, pode ser un sistema que nos dé unha garantía de territorio seguro en Galicia, que é o sistema do pooling que o Servicio de Microbiología de Vigo, xunto cos enxeneiros da Universidade de Vigo, están implementando. E aí, con 20 mostras, só se fai unha PCR. Co cual non é que se testa menos xente, senón que se testa de forma conxunta a través do algoritmo do pooling a 20 personas e só dá lugar a unha PCR desde o punto de vista de contabilidade del número de PCRs. En relación cos domingos aos que se refire o periodista Voz de Galicia, ten toda a razón, esos son os domingos que hai en Galicia, en xullo. E, por lo tanto, o 12, o 19 e o 26 son os domingos que hai en xullo, e se facemos as eleccións en xullo, terá que ser un desos domingos. En eso estamos totalmente de acordo. En Radio e Televisión de Galicia, unha vez oídos os partidos, en que prazo convocará vostedes as eleccións e con que medida se vai desenvolver a campaña electoral e a xornada de votación? Eu intentarei, despois da reunión cos partidos políticos, decidir no menor prazo posible a convocatoria electoral, porque entendemos xa que estamos en situacións e con ferramentas suficientes para poder tomar unha decisión sanitariamente responsable e democráticamente ineludible. Por suposto que faremos as consultas correspondentes á Xunta Electoral para tentar facilitar sobre todo unha cuestión que é o distanciamento físico para votar. Os 2 metros entre votantes e os 2 metros tamén nas mesas electorais e protexer aquelas persoas que resulten elexidas para presidir as mesas electorais. Veremos desde o punto de vista sanitario con maiores concrecións como podemos sinalar isto nos colexios electorais, como podemos mellorar, en a nosa opinión, incrementar os servizos de seguridade e os servizos de orde para poder realmente votar con distanciamento físico, e como podemos tamén facilitar que se hai persoas que as 20 horas, como consecuencia da cadencia menor para afluir os colexios electorais, se hai persoas que estén no recinto electoral pero que aínda non poderon votar, que se busque unha fórmula flexible para que podan exercer o seu dereito, que está condicionado polo distanciamento físico que se exixe durante toda a xornada electoral. Pero insisto, este tipo de cuestións seguro que as podemos ir elaborando e reelaborando e concretando no seu caso a partir de que se convoquen as eleccións, hai tempo suficiente para poder facelo de acordo coa Xunta Electoral Central. Europa Press ha hablado con Urkullu en las últimas horas para ver si es posible la coincidencia de fechas. Con el Endacari Urkullu he hablado en algunas ocasiones y en las últimas semanas con mayor frecuencia, entre otras cosas porque hay cuestiones que son comunes desde el punto de vista de la conferencia de presidentes y también, por qué no decirlo, desde el punto de vista electoral. Por lo tanto, lo que le puedo decir es que sí, mantengo
conversaciones con el Endacari Urkullu sobre cuestiones que afectan a la cogobernanza y también algunas cuestiones que afectan a la cita electoral, porque es ineludible el hablar sobre este tipo de cuestiones. También con otros presidentes autonómicos del Partido Socialista o del Partido Popular mantenemos pues intercambio de opiniones e intercambio de pareceres con mucha más frecuencia estas semanas que en semanas anteriores. Agencia EFE, que sabe si la decisión sobre la fecha electoral la trasladará mañana mismo tras escuchar a los partidos o se dará unos días, por ejemplo el fin de semana, para comunicarla. É unha posibilidade que a Agencia EFE me abre, por lo tanto todas as posibilidades hai que utilizalas. A verdade é que neste momento pues, non sei se os partidos políticos todos coinciden, pois será moito máis fácil. Se os partidos políticos coinciden cos expertos, coa situación epidemiolóxica de Galicia, coa información da asesoría xurídica, pois entendo que será moito máis fácil, obviamente. Por o contrario, se hai incertidumes ou hai distintas opcións ou distintas ópticas ou distintos intereses, pois tomarei un tempo prudente para tomar a decisión, para cumprir, insisto, a miña competencia indelegable como presidente da Comunidade Autónoma, que é convocar eleccións. A convocatoria das eleccións e o nomeamento do goberno son as dúas responsabilidades indelegables de un presidente, xa sexa do goberno central ou de unha comunidade autónoma. É o presidente o que sinala e asina os nomeamentos do seu goberno e é o presidente o que sinala e asina o decreto de convocatoria electoral. Neste caso, por primeira vez, previa consulta aos partidos políticos, cousa que evacuarei no día de mañá. E tamén, por primeira vez, esa consulta cos partidos políticos vai a ir, e xa vai, dentro dun contexto de un estudio epidemiolóxico con 50.000 galegos e de 3 informes de 2 presidentes de sociedades científicas e do xefe de servicios infecciosos dun dos hospitales que tuvo máis impacto ao brote da pandemia, que foi o Hospital Universitario da Coruña. Galicia Confidencial refírese que dixo que xullo e agosto van ser uns dos momentos de maior riscos de contagio pola xente que pode vir de fora. Pregunta se non é unha temeridade que millóns de galegos se xunten en colexios electorais co perigo de rebrotes. E, por outra banda, hoxe referiuse a especialistas sanitarios da Xunta con nomes e apelidos e pregunta por que en vez de vostede non hai un especialista do comité de expertos que dé a cara públicamente, como fai Fernando Simón, fale de temas de saúde pública aos galegos, do momento das eleccións, da evolución dos contagios, etc. Non, dende logo, os expertos que ten Galicia non desmerecen que outros expertos que aparecen por aí por parte de outras administracións públicas, moitas veces nas cámaras, para intentar atraer para sí as responsabilidades e disminuir para sí as responsabilidades indelegables do goberno. Esa é a nosa forma de traballar, e eu esa forma de traballar a plantexei dende o principio, dende o primeiro instante da pandemia, antes de ter o comité de expertos sinalado. E esa é a nosa forma de traballar. Entendo que unha situación pandémica no noso país, o presidente da Comunidade Autónoma non pode refuxiarse en mans de personas elexidas de forma concreta e con outro grupo de expertos descoñecidos que despois de 8 semanas aínda non sabemos cal é a súa biografía nin cal é aos seus méritos científicos. No noso caso, todos os expertos son coñecidos. Son persoas que estaban exercendo as súas responsabilidades nos hospitais, en atención primaria, antes da pandemia. Son xefes de departamento, xefes de servizo, enfermería, xefes dos centros de saúde, de Lugo, da Coruña, de Ourense. En definitiva, é xente que estaba traballando, os 2 xefes de servicio únicos de xeriatría que temos en Galicia, os 2 están no comité de expertos, e aquí non hai máis interese que acertar. En todo caso, non creo que ninguén do comité de expertos que poda ter algún interés, algún periódico por pedirlle opinión, o comité, calquer persona do comité de expertos é libre para dar a opinión que considere oportuna. De feito, creo recordar que en algúns casos foron algúns dos expertos os que fixeron declaracións na televisión. O último, o recordo, porque foi esta semana, foi o xefe de servicio de microbioloxía do Complexo Hospitalario de Vigo,
o que presentou o plan e o protocolo de screening de test para os profesionais do Servicio Galego de Saúde e tamén a técnica de pooling que se va a aplicar e que se está aplicando xa no Laboratorio de Microbiología do Complexo Hospitalario Público de Vigo. Por tanto, esta é unha forma de traballar perfectamente compatible entre a responsabilidade política indelegable e os expertos que ten Galicia con nome e apelidos e con biografía previa á pandemia. ABC, ¿es partidario de darle un mes más al gobierno para adaptarse al nuevo escenario posterior al estado de alarma? Yo creo que al gobierno le hemos dado un mes, los primeros 15 días del sí al estado de alarma y los segundos 15 días de la abstención al estado de alarma. Entiendo que se lo ha dado. 4 Televisión, ¿en dónde y cuándo se empezará a utilizar el sistema de pooling? Y por otra parte, parece que con los datos que ofrece, pocas fechas seguras quedan sobre la mesa para los comicios, o el 5 de julio o el mes de junio. Comprendo esa reflexión de 4 Televisión. El único inconveniente es que la legislación gallega exige un periodo de 54 días desde el decreto de convocatoria electoral. Creo que si pudiésemos celebrarlo a finales de junio o el 5 de julio, coincidiríamos todavía más con lo que los expertos nos señalan. Pero es verdad que tenemos 54 días como requisito imperativo para poder votar desde la convocatoria y por lo tanto las primeras fechas para poder votar sería el 12 de julio de acuerdo con los días que quedan hábiles al efecto. Esta es la consideración legal que tenemos tanto en la ley orgánica electoral del conjunto de la nación como en la ley electoral de Galicia. Y la otra cuestión. El pooling, ¿dónde iba a empezar? Pooling, vamos a empezar en Vigo, de acuerdo con el Servicio de Microbiología. Hemos hecho ya unos contactos previos en 6 residencias. Hemos testado a miles de personas que vivían en esas residencias, tanto 3 en la provincia de Pontevedra, concretamente en el área de Vigo, y otras 3 en la provincia de Ourense. Primero hicimos test individuales y después hicimos la técnica de pooling y coincidía entre el 99 y el 100% de coincidencia y de fiabilidad de la técnica de pooling. Por lo tanto, entiendo que vamos a empezar en Vigo, probablemente en el propio servicio hospitalario, en los propios los 2 hospitales de Vigo y probablemente en centros de salud y también en residencias de tercera edad. Estamos abiertos a que en el caso de las fábricas que hay en Vigo, desde el punto de vista de automoción o de otros sectores productivos, si piden esta técnica de pooling y si estamos disponibles atendiendo a la población que nos remiten los médicos de familia desde atención primaria y a la presión que tenemos en los hospitales y tenemos capacidad disponible, también podríamos hacer ahí en esas fábricas del área de Vigo los primeros contactos de pooling en lo que se refiere a fábricas o a centros de trabajo. El País, fala vostede de garantir o dereito a voto. Como se pode garantir o dereito a voto en plena pandemia co risco de contagio que seguirá persistindo en xullo? Non pode dar pé a cidadanía a pensar que se está forzando a convocatoria por intereses electorais nun momento moi delicado onde se lle pide responsabilidade? Creo que expliquei ese asunto con toda a claridade que pude. Isto non é un capricho, insisto, non teño ningún interés, se poderán comprobar, xa tiñamos que ter votado o 5 de abril, eran as votacións, o Parlamento neste momento en Galicia tiña que estar constituído, deberíamos de estar aprobando normativas no Parlamento para activar a resposta da comunidade autónoma desde o punto de vista legal a pandemia económica e social na que estamos inmersos, pero o que é inevitable é celebrar as eleccións. Si alguén pode dicir que as eleccións non é necesario celebralas e que podemos esperar ata finales do ano 21 ou ata que haxa unha vacina segura para celebrar as eleccións, pois entendo que eso sería fantástico. Si o que fixéramos era celebrar eleccións a mitad da legislatura, cando poderíamos seguir gobernando legalmente durante o ano 20 e o ano 21, entendo a pregunta. Pero neste momento, no que o primeiro que ten que estar sometido á legislación é o propio goberno,
e un goberno non pode utilizar ningunha excepcionalidade que os expertos non acrediten para deixar de evitar as votacións. Entendo que estamos facendo o que nos corresponde. Fomos criticados por parte de algún partido político por suspender as eleccións o 5 de abril, porque decían que se podía votar. Ahora, o que sería sorprendente é que despois de decirnos que hai que votar no prazo máis breve posible, é que agora tamén sexamos criticados. Insisto, isto é unha cuestión aos que estamos sometidos aos parlamentos autonómicos de Euskadi e de Galicia, porque quedan semanas para a finalización definitiva da legislatura de 4 anos. E por eso estamos neste contexto. O responsable, me parece, é facelo cando menos risco hai. E o irresponsable sería facelo cando hai máis risco. Moi ben, pues moitísimas gracias a todos.